Comezamos. Aprendín a falar en castelán. Aprendín a ler en castelán. Xoguei e socialicei cos outros nenos e nenos en castelán. E cando tocou a escola, a lingua non mudou. Pero coñecín o galego. E co tempo, decateime de que vivía nun lugar especial, porque tiña lingua propia, o galego, pero non o falaba. Pouco a pouco fui coñecendo como a lingua do meu país estivo dende sempre a ser desplazada paseniñamente polo castelán. Isto pareceume tan injusto que decín que tiña que facer algo. Decín que tiña que facer do galego a miña propia lingua. Ola, bo día a todos e a todas. Eu sou Lola, neofalante. E coas miñas compañeiras e compañeiros de Escoña en Ferrol imos defender a nosa tese. Se queremos que o galego perdure, os neofalantes son determinantes. E son determinantes porque deles vai depender o futuro da nosa lingua, se queremos que a lingua teña futuro. E para demostrar isto, presentamos 3 sólidos argumentos. O noso primeiro argumento é máis unha evidencia derivada da situación na que se atopa o galego. Pois de todos é coñecido e así constata o Consello da Cultura Galega e outros organismos que o galego perde falantes día a día. Primeiro foi nas grandes cidades, en Vigo, en Coruña, en Ferrol. Ninguén parecía coñecer a lingua do seu país. Logo, o proceso de sustitución lingüística continuou nas vilas máis pequenas. Rapazas e rapazas de Viveiro, por exemplo, que non hai moito tempo utilizaban fundamentalmente o galego. Hoxe parece que o deixaron no segundo plano. Pero se todo isto xa é grave de por sí, pero son as consecuencias que se derivan desta perda de falantes, porque con eles perdese tamén a transmisión interxeracional da lingua. Se non hai quen fale, non hai quen transmita. Isto é lógica pura. Por outra banda, a escola tampouco axuda a fixar falantes, porque o xeito de enfocar a materia non acaba de facer atractiva a lingua rapazada. Como conclúe Luis López Alonso da Universidade de Vigo, hai unha excesiva carga formal na materia que afasta tanto os galegofalantes como as que non o son. Todo isto que constata é que nos atopamos ante unha situación sociolingüística adversa, no que o galego involuciona e o castelán domina. Pero non está todo perdido, pois dese panorama escuro sai un raio de esperanza, os neofalantes. Esas persoas, como eu, que a pesar de non ter mamado a lingua na casa, foron quen de tomar a decisión valente de abandonar a súa primeira lingua a prol do galego. Non é unha moda, é un momento imparable que fai da lingua un instrumento de loita non só contra a imposición lingüística, senón tamén contra a imposición dun modelo socioeconómico injusto representado polo castelán. O noso segundo argumento pasa por facer referencia á política lingüística desenvolvida desde os anos 80 do século pasado. Esta política amosouse ineficaz e ás veces semella deseñada intencionalmente para disuadirnos da utilización do galego. Pero isto non nos pode facer esquecer que esa mesma política lingüística prestixiou o galego en ámbitos que eran exclusivos do castelán, como as institucións e a cultura. Dentre esas institucións, a escola, coas súas luces e as súas sombras, foi quen de poñer en contacto co galego a toda a poboación menor de 40 anos. Nun contexto no que antes non era posible. Tamén, como nos di Ramallo, eliminou prexuizos sobre o galego e iniciou un proceso de creación dunha conciencia lingüística co que moitas e moitas comezamos a decatarnos da situación de desvantaxe e vulnerabilidade da nosa lingua. É esta consciencia sociolingüística a que determinou a aparición dese novo grupo de falantes que vos parecedes desprezar, os neofalantes. É esa consciencia sociolingüística a que debe promover a escola se queremos que o idioma sobreviva, porque dos novos falantes que poidan sair dai dependerá que o galego continue a ser unha lingua utilizada e funcional. Deses neofalantes dependerá que volvamos a tan necesaria transmisión interxeracional. E xa para finalizar, imos ao noso terceiro argumento, que fai referencia á legitimidade dos falantes. Moitos dos argumentos que rexeitan o neofalantismo, como elemento clave na revitalización das linguas minorizadas, están basadas na idea de que os novos falantes que se achegan a estas linguas non están legitimados para faladas. E nos dicimos, porque alguén, como a min, que se inicia a falar en galego despois de ter pasado como polo castelán, non unha falante legítima. Por que acaso eu non sou unha falante legítima? Por que a súa fala é artificial? Por que a miña fonética obxeto de crítica e ás veces de burla? Por que atopamos tantos atrancos? Realmente queremos que a nosa lingua se fale con normalidade e a contío? Se realmente queremos iso, non podemos afastar falantes. Non podemos atopar unha postura purista da visión da lingua, que o único que fan é afastar falantes. Pensade nisto e daremos conta de que temos razón. Se non falantes, o futuro da nosa lingua, por desgraza, non ten futuro. Grazas.
É aberta a exposición do CPI de Benvibre. Boas, hoxe estamos aquí para debater sobre un tema que afecta directamente a nosa identidade cultural e lingüística. A supervivencia do galego depende dos neofalantes. Afirmación coa que non estamos de acordo. Para comezar, é importante remarcar que a lingua galega é unha parte intrínseca da nosa cultura, da cultura do noso territorio. Está enraizada na música, na arte, na literatura e nas tradicións, do noso povo. Por tanto, defendemos tamén que a súa supervivencia depende das tradicións máis antigas, aquelas que a mantiveron viva ao longo dos séculos. Tamén é necesario dicir que para que se xordan os neofalantes é importante que esta lingua sexa aceptada pola sociedade e por moi duro que sexa, hai que admitir que, no caso do galego, non hai esta aceptación. Contamos, por exemplo, cun estudo realizado na Universidade da Coruña durante 2 cursos a alumnos de menos de 22 anos, onde tiveron que utilizar como único vehículo de comunicación a lingua galega durante 7 días. Pois ben, este estudo, chamado polos propios estudantes de travestismo lingüístico, demostrou que actualmente están existindo presións sociais e persuizos sobre o galego, incluso por parte das edicións máis novas. Agora, gostaríame de facervos unha pregunta. Cal é un dos factores fundamentais da conservación dunha lingua? Pois ben, é a cadea de transmisión interxeracional, como ben se falaron os nosos compañeiros. Pero que está a acontecer con ela? Que está fallando. Tal e como se recolle nesta obra de Fernando Ramallo, esta perdiu a súa fiabilidade. Está sendo cada vez máis opacada polos factores sociais xa nomeados. Entonces, este é o punto onde confluyen ambas oportunidades para recuperar a lingua, o neofalantismo e a cadea de transmisión interxeracional. Pois ben, para que ambas se den, temos que solucionar estas capas. Nós temos que hai 3 factores fundamentais. O primeiro deles é a educación, a través da cal non só se ensina o idioma, sino tamén a valoralo e a respetalo dende a infancia. Outro factor importante a ter en conta son as institucións gubernamentais, a través da cal se promovería o uso de galego con actividades como esta na que estamos aquí, o Clube de Debate organizado polos departamentos de normalización lingüística dos concellos organizadores. Por último, as redes sociais. Pode parecer un dato que non afecte a gran nivel, pero sí que é, posto que influencian en gran medida as novas xeracións, aquelas que están máis afectadas por estes factores sociais que rompen por completo a cadea de transmisión interxeracional. Pois ben, unha vez solucionados estes problemas, podense dar ambas opcións. Pensamos que pasaría en cada caso. A cadea de transmisión interxeracional repararíase, continuaría coa súa labor, é dicir, surdirían novos paleofalantes que, se estas condicións sociais se manteñen, manterían viva a nosa lingua durante o resto do tempo e incluso poderían conseguir que aqueles paleofalantes que abandonaron a nosa lingua volvan a ela. Que significa isto? A lingua estaría salvada. Ora, neste caso tamén, que pasaría con o neofalantismo? Sí que se daría en maior medida, pero que pasa? Dase nun caso en que a lingua está salvada. Por isto, sí que sabemos que o neofalantismo é unha ferramenta útil para as linguas, sirve para aumentar os números de falantes, pero nunca pode ser considerada unha ferramenta clave na súa subsistencia, posto que só sirve cando esta está salvada. Para finalizar, o galego que presentan os neofalantes é moi normativo, só aprenden o normativo e, polo tanto, os dialectos actuais do galego desaparecerían. E non só iso, senón que tamén, como din grandes académicos como Fernando Ramallo ou Freixeiro Mato, estes adoitan ter grandes interferencias co castelán, co cal, co paso do tempo, debido a estas fluctuacións, acabaría formando novos dialectos
a partir desta lingua ora dominante, e non só iso, senón que podería chegar tamén a alterar por completo a lingua. En resumo, non estamos de acordo con esta tese porque defendemos as raíces que nos foron dadas a nós, os paleofalantes, porque defendemos tamén a supervivencia asegurada do galego e porque defendemos a súa supervivencia tal e como é. Moitas grazas. Facemos unha pausa de 2 minutos para que poidades preparar as refutacións. Imos entón coas quendas de refutación. Comeza o equipo a favor, o IES de Canido, e ten un tempo máximo de 4 minutos. Bo día, chamome Ángela, e como dixo a miña compañeira Lola, vou demostrar que a supervivencia da lingua da de Rosalía está en mans dos neofalantes. Escoitamos no vosso discurso críticas á calidade do galego dos neofalantes. Estas críticas, que parten de posturas puristas e prescriptivas, parecennos moi inxustas. O fenómeno do neofalantismo, que tanta visibilidade ten a día de hoxe, xurdiu xa hai anos, concretamente na década dos 80. Falando en termos históricos, é un fenómeno recente e presenta tanto luces como sombras. Non imos negar que, en algúns casos, o galego dos neofalantes ten interferencias do castelán. Pero trátase, sobre todo, do caso dos neofalantes esporádicos ou funcionais. A maioría dos neofalantes, que son persoas que esprazan a súa primeira lingua, mostran unha preocupación consciente pola calidade da fala e da escrita. Segundo Ramallo, existen moitos perfis de neofalantes. Os que abandonan radicalmente o español e os que o seguen usando. Nós falamos dos primeiros, que asumen un rol de defensores da lingua e parten dunha posición de crítica e cambio coa política lingüística. Por favor. Según vos, o galego dos neofalantes é igual ou máis bonito ou igual de bonito que o galego que falamos os galegofalantes. Pero como xustificaríades a perda do SSDGA que hai no galego normativo? Eu nunca dixo que sexa máis bonito, máis feo, pero vos olvidades que as linguas son dinámicas. A lingua ten sempre un proceso de cambio. O galego de agora non é o galego de o 1500. As linguas son dinámicas, cambian. A sociedade é dinámica, cambia. Isto é así. Como iba dicindo, uns
neofalantes que cuidan moito a lingua e outros son máis despreocupados, pero a medida que a conversión se consolida, ese cuidado extrémase. El mesmo recoñece, todos os neofalantes comezamos cun galego pésimo. Co tempo, fomos mellorando. A palabra clave para nós é esta, mellorando. Estamos convencidas de que ese é o camiño, golpe a golpe, verso a verso, facendo o futuro. Antes dicíades que o galego se torna unha situación precaria. Como creedes vos que podes chamar a atención dunha persoa para que comece a falar unha lingua que se atopa nunha situación precaria e que pase da súa lingua que está dominante nese territorio a esta minorizada? Pois mira, este precisamente tras unha profunda reflexión, xa desde a madurez. Por amor a Galiza, precisamente, por amor á cultura, á tradición, porque podemos amar o galego aínda que este vulnerable, podemos amalo, de feito, amámolo, porque existen neofalantes, é un fenómeno que está presente aquí. Ese amor existe na suficiente medida como para que a supervivencia da lingua dependa de forma total dese factor? Non de forma total, pero precisamente sí defendemos que estamos totalmente convencidas de que o futuro do galego son precisamente os neofalantes, sí. Non estamos aquí a defender o uso correcto do galego, nada máis lonxe da nosa intención, pero parece-nos algo gratuito estigmatizar a todos e todas os neofalantes acusándoos de transferencias continuas ao castelán. Tanto como nós temos o diagnóstico claro, a situación do galego como lingua minorada do Estado español é de total vulnerabilidade. Pero pode chegar a desaparecer, e vos, a outra cousa. Perdemos falantes. Os galegofalantes afastanse da súa propia lingua e sustitúena polo castelán. Pero vos que propoñedes? Tedes moi claro que unha lingua. Clamades pola transmisión interxeracional. Mirades que os falantes tradicionais. Pero de que vale todo iso? Se esa Arcadia feliz non vai voltar. É preciso abrir as nosas mentes e deixar de limitar o galego ás variedades máis tradicionais ligadas ás zonas rurais. Afortunadamente, isto mudou, e agora o galego está presente en todos os ámbitos de sociedade galega. Lembrade que o único galego mal falado é o que non se fala. Moitas gracias. Hola, bons días. Son Ainhoa e veño a facer a quenda de refutación do meu equipo de estudos. En primeiro lugar, gustaríame comentar que vos dixestes en varias ocasións que os neofalantes sí que potenciarían a supervivencia dun galego. Ben, a miña dúbida é como creedes que os neofalantes aprenderían o galego sin unha base de galegofalantes anterior? Pois sería moi complicado. Quería aclarar que non rexeitamos o neofalantismo, xa que sí que é unha ferramenta para aumentar os falantes do galego, pero este non fai que a súa supervivencia, que non fai que o galego sobreviva. Parécenos unha solución precaria e moi circunstancial, xa que, como dixestes, hai moitas persoas comprometidas, pero a gran maioría non tanto. Casos son por exemplo, o estudo que fixo Fernando Ramallo, además na Universidade da Coruña, que dixeron que tiñan que usar o galego durante un período de tempo. Ben, pois iso pasa tamén, por exemplo, cando os universitarios van ás universidades e volvense neofalantes usando o galego cos seus amigos. Pero chega un momento no que deixarán de serlo. Chegarán ao traballo e, como o contorno, ora mesmo, o 50% da poboación de Galicia utiliza o castelán, empezarán a empregar o castelán. E, por exemplo, nos Sergas necesitamos un título para traballar de que falamos galego. Ben, pero de que nos sirve se chega unha señora maior onde nós, falando galego, contestamos en castelán e pedimoslle que nos conteste en castelán? Pois ben, ese é o caso que pasou a un dos nosos compañeiros. Despois, gustaríanos contar que, inda que se enseñe galego nos centros, tamén se enseña inglés. Tamén hai seccións bilingües e damos a mesma importancia á nosa lengua do noso país ca a do outro estranxeiro que é máis grande. Ben, a sociedade bilingüe, a realidade é que non existe e sempre acaba con a imposición dunha lingua sobre outra. Cal é a máis poderosa? Que neste caso é o castelán. Se se deixa de falar polas persoas galegofalantes
Isto deixa de transmitirse a través das xeracións, por moito que os neofalantes adopten esta lingua, na gran maioría non será así e perderemos o galego. Continuo dicindo que o porcentaxe de xuventude que utiliza o galego actualmente é moi baixo. É arriscado confiar todos os neofalantes. Hai que incentivar a transmisión xeracional, porque se un neofalante volve á súa lingua nun momento de ira, efusividade, etc., este volverá á súa lingua e distorsionará as linguas. Entonces cuestionades a promesa dos neofalantes de expresarse totalmente en galego para sempre? Non cuestionamos eso, cuestionamos que a supervivencia do galego sobreviva grazas a eles. Son un aporte hacia a sociedade galega, pero non son o que fai que esta lingua sobreviva. Non hai políticas tampouco que defendan o galego como tal, nin nacionalistas como Cataluña e Euskadi, que sí que está políticamente moi incentivado o seu idioma, pero aquí en Galicia, como xa comentamos, non pasa así. Polo tanto, consideramos que o neofalantismo só é unha maneira de aportar falantes, pero como xa dixo o compañeiro, non é a maneira de que a lingua persista e sobreviva. Iso é todo, gracias. Poñedes en dúbida a capacidade dos neofalantes para xerar un discurso e unha práctica que dea continuidade ao uso do galego. Pensamos que é xusto ao contrario. E un exemplo disto é o blog Orgullo Galego, que leva 5 anos xerando contido, relacións e comunidade. Trátase da comunidade en galego máis grande de internet. Segundo, eles mesmos, son un altofalante para centos de iniciativas e espazo aberto en galego para todos e todas, tanto neo como paleofalante. Esa asociación incentiva o uso do galego, pero ben, tedes a certeza de que todos os que están aí son neofalantes? Como acabo de dicir, espazo aberto en galego para todos, tanto neo como paleofalante, pero é un blog creado por neofalantes, como Borja González, o seu promotor, que busca aportar o seu gran tarea para construir unha rede na que se poida ler, falar e escribir en galego. Están presentes nas principais redes sociais, e todo con financiación privada. Se atopades un exemplo de maior compromiso e de intento de transmisión da nosa lingua e da nosa cultura, contádenolo. Esta iniciativa é un exemplo de cara a onde vai o neofalantismo e de que o futuro da nosa lingua pasa por compromisos pase niño, como este. Estamos convencidos de que os neofalantes son o futuro da nosa lingua. Como pensas que unha vez que o neofalante este formado, como pensas que ese compromiso se poida pasar a que estes os seus fillos, se na escola en nos seus ámbitos sociais vai recibir solo o castelán? Pero é que na escola e nos seus ámbitos sociais non ten que recibir solamente o castelán. Ti non estudas galego na escola? Sí, pero a gran maioría dos casos non é así. De feito, o castelán impulso de tal forma que, por exemplo, nas cidades onde hai unha maior poboación, o galego está case desaparecido. Vale, pois mira, xusto iba a falar disto máis adiante, pero podo empezar por aí. A Mesa pola Normalización Lingüística, moi pouco sospeitosa do optimismo no uso do galego, nunha denuncia no Parlamento Europeo na que pide aplicar unha directiva que garante a igualdade de condicións para linguas propias, recoñece textualmente: un dos poucos datos positivos alrededor da lingua é a cantidade de pais que insisten en falar galego cos seus fillos. Estes pais son os neofalantes. O grado de retención lingüística nestas familias é entre o 90 e o 95%, según o Instituto de Galego de Estadística. Repito, entre o 90 e o 95%, que non é calquera cousa. A semente está aí, deixémola xermolar. Os neofalantes teñen un rol imprescindible na recuperación do galego. Isto é innegável. As novas xeracións só acadarán un aumento de falantes con compromiso, decisión e resistencia. O gano, a xente nova, amosa a súa implicación tomando a decisión de comezar a expresarse en galego. Mencionabades antes que os neofalantes falaban tamén o galego como un
falante normal. Pensas que a perda dos dialectos non é tan importante ou a perda do seseo e a geada como engadir máis falantes á lingua? Eu creo que é unha pena. Estou totalmente de acordo con iso. Pero é que o futuro da lingua é iso. O futuro da lingua non é como nos queremos, é como é. Entón, vosotros preferides a perda completa do galego, a súa desaparición completa, porque non hai seseo ou non hai xeada. Sinto, pero é así. O futuro do galego pasa por aquela xente que decide dar un paso adiante. Transmitides no vosso discurso que os neofalantes non son bastante galegos, son galegos de segunda clase, como se estivesen falar unha lingua que non lles pertenece, unha lingua allea a eles, nada máis longe da realidade. E para rematar, gustaríame lembrar os versos de César Emilio, que reflicten os sentir dos e das neofalantes. Lingua proletaria do meu povo. Eu falo porque sí, porque me gosta, porque me dá a gana. E quero, e me peta, porque me sai de dentro. Non é iso o único que importa? Deixémonos de lerias e acollamos os neofalantes cos brazos abertos, porque son o futuro da lingua galega. Moitas grazas. Como comentastes anteriormente, dixestes que preferimos perder o galego á perda dos dialectos. Pero o certo é que non é así. Nós o que pretendemos é que se den outro tipo de solucións que fagan que o galego perdure e non precisamente grazas aos neofalantes. Repito que, aínda que sea unha axuda, non van a conseguir que o galego se salve. E, de todas formas, segundo a UNESCO, o galego non é unha lingua considerada en perigo de extinción. E que propoñedes en concreto? Renovar a cadea xeneracional, os argumentos que deu o meu compañeiro ao principio, ensinar mellor o galego, falalo máis, pero non quere decir que só con neofalantes que se convirtan do castelán ao galego isto funcione, porque, como repito, moitas veces falamos o que fala o noso contorno, como é o caso dunha compañeira miña que tamén, aínda que a familia lle fale galego, ela falou castelán, pero como o seu contorno era galego falante, ela tamén se convertiu en galego falante. Aínda que fora neofalante, esa sola rapaza non vai a conseguir que todo o galego se salve. Que políticas son esas e a que nos estarían dirixidas? Que políticas? Como as que dixetes de que iades poñer en vez de os neofalantes? A cadea de transmisión xeracional, principalmente porque se eu considero que un idioma mo impoñen na casa as persoas que falan comigo todos os días e todo iso van a conseguir que eu fale galego e, aínda que sea polo menos nunha parte do meu ámbito. Tamén con factores sociais, así como máis actividades, a normalización lingüística por parte da Xunta, como a que estamos a realizar hoxe aquí, que é unha actividade de normalización lingüística do galego, asociacións, etc. Tamén dixestes na vosa primeira intervención que o galego antes non se ensinaba, pero o certo é que, ainda que non se ensinara, o galego tuvo uns séculos oscuros e por isto mesmo non se daba o seu uso. Pero despois, polo menos os meus pais, tuveron a asignatura de galego na súa escola. E, en caso de que agora se estude galego, tamén estudamos inglés. Tamén hai dúas opcións bilingües, estamos, repito, dándolle a mesma importancia a un idioma que non é noso. Pero non por estudiar o inglés na escola nos vamos a volver bilingües e saber falar o galego. O sea, sí, o galego. Despois, a situación do galego, repito, ahora mesmo non está en perigo, e os neofalantes o único que farían é aumentar o seu número de falantes, non é salvalo. Os ámbitos institucionais a día de hoxe xa propoñen moitas iniciativas, como por exemplo actividades en galego, dar as clases en galego, a mitad das clases teñen que ser sempre nesta lingua, pero non necesariamente é necesario que falen todos galego. E,
Por último, repito que non rexeitamos o uso do neofalantismo, pero parecenos unha solución precaria e moi circunstancial, xa que chegará un punto na que os neofalantes decidan volver á súa lingua ou simplemente cambien nun momento puntual, e isto fai que se mezclen moito os idiomas galego e castelán, máis do que, por desgracia, xa están hoxe en día. E iso sería todo. Moi ben, facemos unha pausa de 2 minutos para preparar as conclusións.